isto faise aguardente. Dixeches. Pero medicinal, para despois botarlle as aquí. Mezclase con aguardente, non? O sea, bótase aguardente. Botase aguardente, despois era medicina. Faise como un licor. Non, medicina. A árnica é unha flor amarela que, aínda que na tonalidade parécese bastante a outras, é inconfundible polo arrecendo moi agradable. Ten un talo forte e pegañento e despois de recoller varias acaba che tinxindo o dedo de negro cun tinte difícil de sacar. Nos anos 80 empezaran a recollela e dicían que era con finalidades medicinais e a xente aproveitaba para sacar cartos extra e sei que comentaban que anos atrás ocorrera o mesmo co cornizo do centeo. A árnica non se dá en todas partes, dáse en lameiros, encharcados, así lagorceiros, con moita lentura por zonas determinadas. Si, pois eu lembro así, varios veráns que nas vacacións nos mandaban a recollela. E despois non sei por qué, pois deixaron de vir. Ou nos non nos enterábamos ou ían a outras zonas, pero foi así. Sei que xa recollían de varias formas. Recollían xa verde, que pesaba moito máis e pagaban a menos, ou recollían a seca, que pesaba menos, pero pagaban a máis. O proceso de secado non era complicado, pero era así bastante meticuloso, porque che podía coller coa humidade ou, bueno, se quedaba pegada contra o chan collía mofo, entón esa estropeábase e a xente aprendía a facer o secado. Sometimes I feel like throwing my hands up in the air. I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. You got the love I need to see me through. Just don't care. You got the
like throw my hands up in the air. I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. You got